Esta noite, as varietés da Barraca de Barriga Verde abren as súas portas na emblemática vila de Rianxo. Estade moi atentas, pois o que aquí aconteza esta noite será único e irrepetible. Pasen e vexan, xentes de Rianxo. Pasen e vexan.
Un aplauso moito máis forte, por favor, para este magnífico cuarteto Riamona. E, bueno, é unha inmensa honra para min ter a oportunidade de presentar as varietés da Barraca de Barriga Verde nesta fermosa vila de Rianxo. E é que a nosa xira deste ano está a ser espectacular. Comezamos na Pascua de Padrón, paramos en Santiago para celebrar a Ascensión, axiña estaremos na Santa Minia de Brión, tamén pararemos en Lugo a comer o polvo no San Froilán e remataremos nas San Lucas de Mondoñedo. Ademais de parar en lugares fermosísimos como é Rianxo, por exemplo. E se quixerdes vernos no inverno, estaremos no voso teleclub máis cercano. Será un placer. E, Dios, que emoción, embárgame a emoción. Pero non só a emoción, hai algo máis. Porque eu non sei se o sabedes, pero moi probable que algunhas das cousas que se fagan e digan esta noite sobre este escenario non lle gosten demasiado a algunha persoa que agardo que ande por aí fora, agardo que moi lonxe deses que levan, por exemplo, sotana, ou deses que levan tricornio, capote, pistola, normalmente con bigote. Hai alguén entre o público que adoite levar ese aspecto a diario? Bueno, pues disculpe, bueno, pero non se preocupe vostede, isto é un teatro de melodías de España, é un espectáculo culto e moral, é o auténtico Barriga Verde. Ai, menos mal. Bueno, pois nese caso, lindas xentes de Rianxo, estades a piques de desfrutar do mellor espectáculo do mundo, sobre os mellores asentos tamén, feitos de certo pau e forrados de certo pino. Moi acaídos, ademais, para centrarnos no tema da nosa seguinte actuación. Muchos coruxas, sapos e bruxas, demos, trasnos e diaños, espíritos das nevoadas veigas, corvos, píntegas, meigas, feitizos das menciñeiras, vellas, cañotas furadas, lar de vermes e alimañas, lume de Santa Compaña, mal de ollo, negros meigallos, cheiro de mortos, tronos e raios. Bueno, non vos apuredes, porque o que acabades de presenciar non é máis que un pequeno mal de ollo enfocado cara aos potenciais carteiristas que poida haber entre o público. Caeu alguén fulminado por aí? Non. E por esta banda de aquí caeu alguén fulminado? Tampouco, perfecto. Iso é que estábamos fora de peligro desde o comezo, unha maravilla. E a caber en Lérez, nós temos os carteiristas moi controlados, pero claro, cando saímos da casa, ás veces temos problemas, claro. E entón, pois, bueno, nós queremos protexer o noso público, iso é moi importante para nós, facelo como sexa. E este esconxuro é infalible. Agora xa non hai nada que temer. Bueno, quizáis é unha cousa. A parca, a pálida, a negra, a fea, a igualadora, a esa que lle dá igual condesa que labrador, limpadora e que banqueiro, raíña, empresario, mariscadora ou panadeiro, ela ven a por todas nós. Rascallú cando morras que has facer. Rascallú cando morras que has facer. Ti serás un cadáver nada máis. Rascallú cando morras que has facer. Axudadesme. Rascallú cando morras que has facer. Rascallú cando morras que has facer. Ti serás un cadáver nada máis.
Rascallu cando mo rascas facer. E agora sí. Grazas, moi amables. E agora sí que estamos preparadas e preparados para a nosa próxima actuación. Red Cloud Marionetas co seu Barbeiro. Un forte aplauso. Aposto hoje é que vai ser para fartar de rir, pá. Opa, o Roberto está quieto, pá. O Roberto está doido. Estão preparados? Estão preparados? Eu estou quase. Nunca mais comece. É 1, 2 e 3. Ora então a todos, boa tarde! Boa tarde! Boa tarde, pé! Já hoje estou muito contente. Sabe por quê? Porque eu vou casar com uma rapariga que é muito bonita, muito bonita, muito bonita, muito bonita, muito bonita. Então, eu vou ao barbeiro fazer a barba e o cabelo. O barbeiro! Barbarito! É para porra que o barbeiro é surdo! Boa tarde! Boa tarde! Boa tarde! Boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde! Boa tarde, pé! Poças para Roberto Castelo eu! Então tu queres fazer a barba? Pois quero! Então peraí! Uau! Epá, o barbeiro é muito engraçado, não é? Isto! Ajudei! Epa, o barbeiro é mesmo engraçado, não é? Opa! Poças! O que é isto? Isto é para fritar ovos ou quê? Ovos revueltos! É para fazer ovos revueltos! Estás pronto? Estou! Olé! Está quieto, pá! Olé! Está quieto! Pau! É para socorro! Olé! Toma, pá, poças!
Postas questo. Isso daí. Tá colado, pá. Ora, tu estás pronto? Estou, sim, senhora. O barbeiro doido. Epa, tá quieto. Ora, tu estás preparado? Estou, sim, senhora. Vamos fazer a barba deste lado. É do outro lado. É deste lado. É do outro lado. É deste outro. É para quieto. É para porra. É desta para mais do outro. Poças. Espera. Tu vais casar, mas tens muito bonito. Tens muito bonito. Ora, então vamos às contas. Quanto é que eu devo? São 14 euros. 14 euros? Isso é um roubo, pá. Eu não pego. Pegas. Não pego. Pegas. Não pego. Ué, pego. Ué. Opa, tá quieto! Opa, tá quieto! Epa, oi! Opa, tá boa, porra! Epa, olha! Opa, Roberto! Ô, Roberto é de pagar! Ô, Roberto é de pagar! Opa! O Roberto estás a brincar? Estás a brincar, pá! O Roberto! Este pegou! Este frego-te todo, pé! Tá bem? A pedra rompeu! Olha, tu vais bater testas. Olha, tu faz favor. Agora, tá bem. Agora, tá bem. Olha, tá bem. Epa, o Barbarito. Coco. Opa, Barbarito. Opa. Barbarito. Coitadito do Barbarito. Coitadito. Era tão bom rapazito, não era? Era bom rapaz! Era tão bom rapaz! Coitadito! Era tão bom rapazito, coitadito! Barbarito! Coitadito! Pronto! Coitadito! Coitadito do Barbarito! Opa! Para-te para lá, pé! Barbarito! Coitadito do Barbarito! Coitadito! Opa, porra! Tens morto, tens bebo! Coitadito do Barbarito! Que era tão bom rapazito! Coitadito!
Respetado público, é morte, este morte. Obrigado, obrigado, obrigado. Bueno, e agora imos ter unha actuación sorpresa, porque hai un par de días descobrimos que a alma do insigne cubano, Ibrahim Ferrer, anda de xira pola península.
Bueno, ou pola ínsula de Barataria, non o sei moi ben. O caso é que decidiu facer unha paradiña esta noite aquí en Rianxo, e bueno, eu creo que é porque este espectáculo cobrou tal fama que xa atravesou o océano e chegou ao Caribe. É maravilloso, desfrutade moitísimo da voz e o son de Ibrahim Ferrer. Dos gardenias para ti, con ella quiero decir, te quiero, te adoro, mi vida. Ponle todas tu atención, que serán tu corazón y el mío. Dos gardenias para ti, que tendrán todo el calor de un beso, de esos besos que te di y que jamás te encontrarán en el calor de otro querer. A tu lado vivirán y se hablarán como cuando estás conmigo. Y hasta creerán que se dirán te quiero. Pero si un atardecer las gardenias de mi amor se mueren, es porque han adivinado que tu amor me ha traicionado, porque existe otro querer. A tu lado vivirán y se hablarán solo cuando estás conmigo. Y hasta creerán que se dirán te quiero. Pero si un atardecer las gardenias de mi amor se mueren, es porque han adivinado que tu amor me ha traicionado, porque existe otro querer. Es porque han adivinado que tu amor me ha traicionado, porque existe otro querer. Un forte aplauso para Borja Insua. Bueno, a min é que Ibrahim deume moita envexa. Entón eu tamén quero cantar unha canción que me gusta moito, pero que sospeito que quizáis sexa desas cancións que igual tampouco lle gustan demasiado esas persoas que agardo anden por aí fora, agardo que moi lonxe. Pero bueno, antes de nada, hai algún maquis camuflado por aí entre a xente? A ver, se decidises marchar eu entenderíao, porque vas a correr un perigo. E nós igual cunha multa amañamos, ou cunha noite no caldeiro, ou con máis de unha. Pero bueno, é que esta canción dá moitas forzas. Vámola cantar todas e todos xuntos. En baixiño, eso sí, para que non a escoite quen non debe, pero vadesme axudar. Espero que me axudedes. Só tedes que repetir cada frase, na máis.
Loitamos contra os falanxistas, rumbala, rumbala, rumbala. Loitamos contra os falanxistas, rumbala, rumbala, rumbala. Mercenarios e feixistas, ai Carmela, ai Carmela. Mercenarios e feixistas, ai Carmela, ai Carmela. Volven a andar por aí, rumbala, rumbala, rumbala. Volven a andar por aí, rumbala, rumbala, rumbala. Non deixaremos que pasen, ai Carmela, ai Carmela. Non deixaremos que pasen, ai Carmela, ai Carmela. Grazas. Orde, orde, orde. Pero que alboroto é este? Home, orde para manter a orde. É unha orde. Desculpe, señor xuiz, pero isto era unha parodia. Isto, como vostede sabe, é un espectáculo culto e moral. Pero que parodia nin que cuartos. Vostede ten permiso para tocar e cantar na rúa. Pagou os seus impostos. Pagou, Sí. E vostede... E quen lle deu permiso? Non. Isto así non é. Isto é un escándalo e isto non se pode consentir. Isto non é orde nin nada. Pero trasladou vostede os seus xulgados aquí a este escenario esta noite por algunha razón? Mire, eu son o xuiz, polo tanto son a autoridade xudicial máxima neste lugar. E punto. Vale, pois nada, continúe vostede co seu xuizo e nada, faltaría máis. Un placer, Pero onde vai? Onde vai? Pare, volva pa aquí que aínda non escoitou a miña sentencia. Claro. Vexo que vostede é moi indisciplinada. Queda condenada a facer instrucción 6 meses, 6 días e 6 horas. Ditada sentencia. Veña, colla ese fusil que ten por aí. A facer instrucción. Veña, póñaseme firme. Por certo, non ten balas, que non teña tentación. Iso é. Un pouquiño de disciplina. Un pouquiño de orde. Orde. Ante todo, moita orde. Porten armas, armas porten, presenten armas, Faga o ben que estou axixando, Que está o facendo? Sí. marche, a retaguardia, Mira que eu non vexo moi ben. A ver, xentiña, está cumplindo a sentenza? muchacho, la derecho, Sí ou non? lateral izquierdo, Bueno, paso al frente, queda aquí a policía local responsable de que mire que non se le ve o escenario nin nada, Home! a tierra, hay que prepararse, que va a haber batalla, yo no tengo miedo, yo soy valiente, sentinela alerta, ay el enemigo, yo sí tengo miedo, son mucha gente, con tanquito, ay mamadita. Pero que pasa aquí? Moito revolucionario teño aquí últimamente. Orde. Ante todo, orde. Moita orde. ¡Que martelo máis bonito! Non mire para o martelo, este é un martelo de axustizar. Eu son o xuiz. Orde. Por certo, vostede ten permiso para pasar por aquí? Sí. Quen llo dou? Miña nai. Como súa nai? Pero que cousa é esta? Nada, outra que está aquí subversiva. Vostede tamén queda condenada. Espere que dinte sentenza. Marceliño! Condenada a pena capital. Bravo! Dame o martelo. Pero que fai co martelo? Devolvame o martelo. Oiga, isto é desacato a autoridade. Deme o martelo. Pero, barriga verde, deme o martelo.
no! Pero onde vai? Barriga Verde, isto é un desacato grave a autoridade. Deme o martelo! Queda condenada a pena capital. Bravo! Bravo! Pero que pasa, non sabe o que? Non. Voulle ensinar agora mesmo. Vais a executar a sentenza, pero xa. Agarde aquí e non se escape. A ver a policía local, que mire aquí que non se escape esta moza. Uy, que traes por aí? Aí está. Uy, que boliña. Deixe esa boliña. Ala. Uy, que boliña máis bonita. Deixe a boliña. Está condenada a morrer na forca. ¡Bravo! ¡Bravo! Como que bravo, bravo? Imos ver. Non sabe o que quere dicir? Non. Yujú, a boliña, gústame. Deixe a boliña. Deixe a boliña. A ver, quere dicir que lle teño que cortar a coleta. Ai, non, a coleta non. Vaise de aí, monicreque. E morra con dignidade. Veña. Veña, ten que meter a súa cabeza aí. Sí. Pero deixe a boliña e meta a cabeza aí. Sí. Deixe a boliña. Eza, que dixen? Que deixe esa boliña, non me toques as boliñas. Veña, mete a túa cabeza aí. Sí. Moi mal, así non é. Non sabe nin cumplir sentenzas, será posible? Vamos a ver, ten que meter a cabeza aí un pouquiño máis á esquerda. Sí, máis á esquerda. ¡Qué divertido! De divertido nada, oi, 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 oi. Imos ver, ten que meter a cabeza aí, no furado. Sí, no furado. ¡Ai! Nese furado non! Saca a cabeza de aí. Será posible. Ten que meter... Deixe a boliña. Deixe a boliña. Deixo. Ten que meter... Deixe a boliña. Atenda, monicraque. Ten que meter a cabeza aquí, neste furado. Neste... Deixe a boliña, non me toque a boliña. ¡Yuhu! ¡Qué divertido!
Que maravilla de músicas e músico. E que maravilla dona Barriga Verde, que lle deu po pelo ese xuiz tan chungo, menos mal, que hai quen fai xustiza. E, bueno, creo que a cousa vai seguir complicadísima, porque por aí atrás hai un cura que sei que quere actuar neste escenario. É que eu non entendo isto onde vai dar, hai cousas que non se entenden. Eu non sei, porque, bueno, a ver, hai curas que teñen sentido do humor e hai nos que non teñen nin gota. Pero, bueno, este ben acompañado, que ven con Barriga Verde. Non sei eu como lle a ir. Pero, bueno, desfrutade moito. Pecadora. Moita risa, sí. Temos toda noite, hai xente que non ceo ainda, Perdón, teño gastritis. vai ser para hoxe. E xo deixamos para outro día. Bueno, ben, a ver. Ala, pois nada, desfruten de Anxo García e Santi Prego con Barriga Verde e San Cristóbal. Ben, pois como decía o Departamento de Ciencia e Investigación do Titira Iberia, dependente da Universidade de Rianxo, acaba de descubrir un percance, un sucedido gravísimo nos tempos da Guerra Civil, un sucedido que lle sucedeu ao señor Silvent, a Barriga Verde, naqueles tempos convulsos da Guerra Civil, e ese percance sucedeulle cun cura que se empeñou en que o señor Silvent contara a historia de San Cristóbal. San Cristóbal, que era o patrono daquela parroquia. Entón, o señor Silvent dixolle que el non podía facer iso, que el só facía titiritadas. Pero o cura empeñouse, o cura pensaba que o señor Silvent podía cos seus títeres manexar a cuestión. E, insisto, eran os tempos duros, terribles da Guerra Civil, tempos de vida ou morte, e o señor Silvent houbo de facelo. E esta é a noticia que temos, non temos máis. Así que entre Anxo e máis eu imaginamos como sería aquel encontro e como se resolvería. E vámoslo facer a continuación. Ben, a historia di así. Había unha vez un xigante de 3, de 4 metros de altura, que se chamaba Cristóbal. O tal xigante vivía nas terras de Canaán, no que é o actual Líbano, para entendernos. E un día, cando el xa tiña 16 anos, grande como era, decidiu ir percorrer o mundo para ver de encontrar alguén a quen servir, ao señor máis forte e poderoso do mundo. E anda que te andarás, Cristóbal foi dar ao palacio onde vivía o rei. Obviamente, el rei era a persoa máis forte e poderosa do mundo. E conforme mirou o rei, dixolle: señor rei, a súa majestade, eu quero servir a persoa máis forte e poderosa do mundo, e dixerme que era vostede, é certo? E dixo: sí, son eu. Ben, pois eu quero servir a vostede por toda a vida e por toda a morte. E nese momento o rei desapareceu. Oh, onde vai, señor rei? Ei, volva, ei! Dicíalle que eu quero servir a vosa majestade por toda a vida e por toda a morte. Este home desapareceu novamente. Pero que lle pasa, majestade? Que lle sucede? E o rei dixolle: eu son forte e poderoso, pero hai alguén a quen lle teño moito medo, que é a morte. Normal, todos temos medo á morte, non? E entón, Cristóbal dixo: pero imos ver. Entón, ti non é o máis forte e poderoso do mundo. Toma, bacallau! E zorregoulle un pau e acabou con el. E foi en busca do máis forte e poderoso do mundo, que resultaba que era a morte, efectivamente, público intelixente. Ben, e foi na procura da morte, topou a morte, dicimos,
Aí está, topou a morte, efectivamente, topou a morte puxose moi contenta, non porque Cristóbal ofreceuse para servilo e a morte nunca tivera acompañante. Ninguén quere estar coa morte. Ela, pois, está soiña desde o principio do mundo e pasou mal porque, bueno, ela ten tamén os seus sentimentos e as súas emocións. Así que de tan contenta que se puxose a danzar unha danza, a coñecida Danza da Morte. Un exemplo da Danza da Morte, por favor. Non temos música. A ver, canto eu. Quer que lle fagan a cama. Ai, la, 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 la. Quer que lle fagan a cama. Ai, la, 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 la. Asus queremos de bella. Eso. Que foi? Asus, que cousa que ten. Quer que lle fagan a cama, que se dede con ela tamén. Asus queremos de bella. Ei, morte, pero onde vas? Onde vas? E dixo a morte, eu teño moito medo do demo. O demo asústame moito con esas cornos. Para un momento. Entón eu estaba enganado. Dixolle Cristóbal o xigante. Entón ti non é o máis forte e poderoso do mundo. Toma, bacalhau! E zorragoulle un pau e foi na procura do máis forte e poderoso do mundo para servilo, que era o quen? Como? Ahora sí, gracias. Ben, pois foi na procura do demo. E atopou o demo lá no profundo, nas faurdas de Plutón, no máis profundo do erebo. E cando encontrou o demo, pois, o demo tamén se puxo moi contento de ter un servidor e marcharon os dous xuntos cara á cidade para faceren maldades, que é o propio dos demos. E lá marcharon os dous, dalle que dalle, tumba que tumba, eu que sei eu, camiña polo camiño, camiña que camiñarás, e camiñando, deron nunha encrucillada cun cruceiro. E en canto o demo mirou o cruceiro, saiu correndo como alma que lleva el diablo. E corre que te correrás. Entón, Cristóbal dixe, pero vamos ver, ti, porque cada vez que ves unha cruz, un cruceiro, botas a correr, espaventado. Entón o demo confesoulle e dixolle, hai moitos anos, un home que se chamou Cristo e que morreu crucificado na cruz. Este home era moi bo, este home quería repartir a riqueza por todo o mundo, era xusto o contrario que a min, e cada vez que o vexo, méteme moito medo porque é o meu inimigo. Pensou entón Cristóbal, pero entón, ti non é o máis forte e poderoso do mundo. Pois toma, bacalhau! E deulle un pau e foi na procura do máis forte e poderoso do mundo, que parece ser que era o Señor Xesús Cristo. E anda que te andarás, chegou onde un eremita, onde un anacoreta, e mirou para el, e el dixeronlle, ao Cristóbal dixeronlle que este era Cristo. E dixo, este Cristo. E dixo, como vou ser eu Cristo, pecador? Eu son un servidor de Cristo. Entón, Cristóbal dixo, pois eu tamén quero servir a Cristo. Fíxate ti. Pois mira, se queres servir a Cristo, o que tens que facer é xexún. Xexún? Xexún. Ti sabes o que é xexún? Non. Xexún é non comer nada, como eu que estou aquí, enriba desta columna, e non como nada nadiña en todo o día, en toda a noite. Ui, eso non mola, non? Non lle gustaba, claro, el con ese corpo garrido lanzal, un home de 3 metros e medio, 4 metros, tiña que comer para manterse, tiña que estar mantido. E entón dixolle, pero entón a min isto non me dá xeito. Eu desconfío de que ti e máis o Cristo ese sexa o máis forte e poderoso do mundo. Toma, bacalhau! Leria, joder, que vicio tes co pau, A mí non me batas, mira, ti tens que buscar o máis forte e poderoso do mundo, que é Cristo. Entón, para servilo, unha cousa que podes facer é ir na procura dun río que hai aquí cerca, que é un río
perigosísimo, moito riesgoso, un río pericoloso de todo, onde morre moita xente ao tentar atravesalo. Entón, ti grande como és, podes carretar a xente no teu ombreiro dun lado para outro e salvalos. E iso vai ser un bo servicio que ti fagas a Cristo. Que che parece? Ben. Sí. Pareceulle ben. Vou logo. Bueno, necesitamos un río. Temos aquí un río. Necesito 2 colaboradores máis ou menos desta altura, que é a miña. A ver, que veñan 2 ou. A ver, este señor de barbas. Gracias. Un aplauso para él. Moitas gracias. Como te chamas? Juanito. Juanito. Temos aquí a Juanito. Terma de aí. Outro ou outra. A ver, espérate, a ver, vamos a estendelo, como isto, así. Quen temos? A ver, ves ti? Vale. Temos aquí. Como te chamas? Lucía. Mira, é noviña, pero é alta. Valesme moi ben. Colle de aí. Vale. Hola, Lucía. Está quieto para o monstro. Ben, necesitamos un río perigoso. A ver, como podemos facer isto? Este xente vai en primeiro de teatro ainda. A ver, perigoso! Ahora, aí está. Nese río perigoso había animais salvaxes que comían a xente que quería atravesalo. Era terrible, pero ali estaba Cristóbal para salvalos a todos. Vídeos para aquí, río. Vídeos para aquí, cabo do... Aí está, aquí, pertiño do tal. Aí está, moi ben. Pois pasou o tempo, e un día presentóuselle a Cristóbal nada menos que o neno Xesús. Pero Cristóbal, que aínda non era cristiano, non sabía a doutrina cristiana, ni nada de nada, pois non nos recoñeceu. Entón, Cristóbal, veo o neno Xesús, o neno Xesús, perdón, e o neno Xesús dixolle, mira, non, isto non é de risa, é un conto... Leria, a ver, a min este gústame moito, pero a ver se me entendes, non é isto que temos que... Ei! Non hai, Non tes outro? A ver, busco. Sácame ese aí. Dicía que colleu, o neno Xesús presentouselle diante del e pediulle para atravesar o río. E entón, Leria, a ver, sácame ese aí, É que non teño outro, en serio. Home, un chourizo, a verdad, isto é un sacrilexo. Busco, Búscame aí a ver se encontras algo. Ben, dicía entón que o neno Xesús pediulle para atravesar o río, e entonces Cristóbal dixe, home, non te he de atravesar o río contigo. Sígame si... Bueno, a verdad, é eso o mellor que tes, É o que hai. un famóvil negro. Bueno, vale, vai nos valer igual. Ok, o caso é que Cristóbal dixolle, mira, eu atravesei este río con persoas, atravesei este río cunha vaca en cada man, atravesei o exército de Alejandro para un lado, e máis atravesei o exército de Aníbal para outro, cun elefante en cada brazo. E non vou poder contigo, que son meniño. Veña, súbete no meu ombreiro e vamos para lá. E así montou no seu ombreiro, que é a imaxe iconográficas que temos todos de San Cristóbal, non? E ali foron atravesando o río, pero aquel río era perigoso. E o neno pesaba como a chumbo, pesaba como se levara o mundo inteiro enriba. E Cristóbal sentía afogar, sentía que non daba máis, sentía que non daba, chegaba a outra beira. Pero finalmente deu certo, chegou a outra beira e dixolle, moi malo pasei, raio de neno, que pensei que afogaba. Dios mío, pero, pensei que levaba todo o peso do mundo enriba de min. Toma, bacallau. Pero que faz, animal, que é o neno Xesús? É o que hai. Que vicio ten, que vicio. Bueno, o caso é que o neno Xesús dixolle, pois sí, levabas enriba o peso todo do mundo e máis ao seu creador, que son eu, o noso Señor Xesús Cristo.
E entón ali o noso Señor Xesucristo enseñou da doutrina cristiana e finalmente Cristóbal dedicouse a predicar a doutrina cristiana por todo o mundo. Gracias. Bóalo logo, bóalo. Vale, vaite para lá. Xa non nos fai falta máis río, que xa acabou esta escena. Un aplauso. Era o nome? Lucía e Juanito. Un aplauso para eles, por favor. Un aplauso máis forte. Aí. Gracias, Juanito, Lucía. Ben, pois aí foi a predicar por todo o mundo a doutrina cristiana de paz e de amor. Estou predicando. Bueno, aí foi cando empezou a cambiar un pouco tamén a doutrina cristiana de paz e amor e empezaron a utilizar outros métodos máis persuasivos, non? Porque había xente que mesmo así non entraba no conto, non? E finalmente, colleron a Cristóbal, o rei dos romanos, martirizárono. O que é, ó? Martirizaron, sí, martirizaron. A mí non me martirizan, quítate deso, Oh, Hilaria. Martirizaron, se eu sei a doutrina cristiana. Torturaron o pobre. Torturar... Non me deixo eu, Oh, Hilaria. Aquí o que estamos aquí a contar, oh. Torturaron e mataron, sí, mataron. Mataron. Ve pa cá. Mataron, sí. En serio? Toma. Morre. Herexe do demo. Fora de aí. Bueno, mataron e non quedou nadiña del. Quedou algo, entón. Quedou a súa alma. Me cachina demo. Toma! Morre dunha vez! Almiña do... Oh! Pero que estou a facer? Estou a matar unha almiña de Deus! Eu tamén estou cometendo un sacrilexio! Eu hei de borrar tamén! Mortos son. Agora son carne dos vermes. Pero Barriga Verde, pero Cristóbal non morreu non. Porque Barriga Verde é un títere. E os títeres non morren nunca, morremos nós, os humanos. Pero os títeres viven por toda a eternidade. Onde vai? Anxo, sal a saudar, oh? Eu non quero facer os teatros dos... Bueno, é tímido, non quere saudar. Ben, a continuación vamos facer unha cousa moi pequena. Chámase Teatro dos Xetos. Moi breve. Vamos alá, veña. Liberdade! Liberdade! Non! Que non! Que non! Que sí. Que non! Que non! Obxectos! Sí! Persoas! Sí! Cidadáns! Sí! Sabedes que a última regra torceuse! Non sabíamos, non! Pois xa sabedes agora que vos lo digo eu! Traio-vos as novas regras! As novas regras! As novas regras! Oh, que ben! Queremos regras! Queremos regras! Queremos regras! Queremos regras! Queremos regras! Queremos regras! Eu son a nova regra. Comigo e dicir todos dereitiños. Comigo vai ser todo teso. E desfacer as liñas dereitiñas. E vou tomar medidas xustas. É o teu, tomar medidas. Efectivamente. Estades de acordo? Sí. Parvídevos comigo. Veña, imos aló. O lápiz unido xamais será vencido. O lápiz unido xamais será vencido. O lápiz unido xamais será vencido.
Gracias. Acábame de pasar unha cousa rarísima. Algo que nunca pensaría que me puidese pasar nesta emblemática vila de Rianxo, e é que acabo de ser atacada por unha pulga. Hai unha pulga maligna que me está molestando. Pica que pica e pica e non a dou atopado. Salta que salta polo vestido, facendo mofa do meu furor. Ai, como a dei acollido viva. Ai, para esta infame que ando buscando, para esta infame non hai perdón. Non hai perdón. Non hai perdón, non. Eu lía moi relaxada
unha novela fermosa, cando está pulga insolente, veu a poñerme nerviosa. A ver, que esta cochinada, home. A decir que en Rianxo temos pulgas. No, unha. A última vez que dis, Vale. As pulgas as traerías ti. Ademais, aí teño pulgas, para qué? Para enseñar un peito seguro. Esta é unha cochinada, A min aquí estas cousas non me gustan, Aquí cousas decentes como de San Cristóbal, estas tonterías a min non, E a ver que vai ser toda esta carallada aquí, todo isto tirado por medio, todo este palco aquí. Habrá que ir limpiando todo isto, Sí, Nin sí, nin non, ten vostede toda a razón. E é que dous non discuten se un ten un sacho. Pois por eso, Ala, veña, aire. E vos que? Non serán horas de ir pa casa. Mañá non se traballa, non como é Brán. Claro, como é Brán, aquí todo o mundo a disfrutar. Pois ala, veña, esta cousa. Ala, todos pa casiña. E toda esta carallada se me recolle rápido que veñan, quero pasar por aquí. Ala. Ai. Ai, o que ven por aí. Ai. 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 Ai, que me colle. Sementarei no viño de Clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sementarei no viño de Clarear, en tanto no pobo medre un meniño. Ai. Que sonan as campás. Aí pareceme a min que morreu alguén, Boa tarde. Boa tarde, teña vostede. Soame a súa cara, Non sei de que pode ser, Vímonos no funeral do outro día. Ai, xa sei. A cousa é que pouco saio da casa, Se non para ir un enterro non te saio moito, Ai, e logo como vai ca guadaña, irá pa erva, ou? Pois sí, pero non se preocupe, que ora pouca erva hai, que a sequía que hai, está todo sequiño, pouco vai cortar, Algo haberá que segar. Ai, e amasando faise o pan, sí. Non hai pan sen afán. Ai, sí. E a bon cubo un peido, sempre digo mesmo. Hai que ir indo. Bueno, pois boa tarde teña vostede, veña, circulando. E ti comigo. Como que non yo ín? E ti comigo. Ai, será descarada. Será descarada, coñecímonos dun día e xa pensa vostede, que vou ir con vostede. Non están os tempos para andar con descoñecidos, Chegou a hora. Ai, pero se aínda non pasou o panadeiro. Aínda non pitou. Vamos. Ai. Mira, eu non te teño tempo, teño moito traballo que facer, Non che estou para paseiños.
A morte non agarda por ninguén. Ai, pois hai que traballar a paciencia. Si, hai que traballar a paciencia, que as prisas nunca foran boas, non? Non é prisa, chegou a hora. Ai, ese é vostede que ten estrés. Ten estrés, pode vir vostede comigo a yoga. Fago yoga os xoves aí. Pode vir comigo e facemos un estiramento, xa verá como relaxa. Ai, que lindo. Bueno, só lle podo dicir que en vai e volve, boa viaxe fai, non si? Ai, que carallo de bella. Imos. Ai, pero mira ti, escoita, por 3 regos que me faltan, por sementar, 3 reguiños de patacas que me quedan aquí. Non pode vostede esperar, a morte non pode esperar a que deixe eu a Eiriña ben amañadiña. Pensa vostede que deixar un traballo a medias non é cousa boa. Imos. Ai, non sabe vostede que traballo feito ben parece. Imos. Ai, de verdade, esta morte. E así sementes, así recollerás, digo eu. A ver, señora, cada un ten que mirar para o seu. E eu sí que teño moito traballo nestes tempos. Ai, eso sí, neso ten vostede razón. Seguro que enche vostede autobuses, veña autobuses para arriba, veña autobuses para baixo. Pois todos os días levo unha dúcia, cando non teño que leválos no meu coche particular. Ai, señor, ten toda a razón, Pero verá vostede. Ben sabe que traballo feito non corre prisa. Estou pensando eu. Se agarda vostede por min ata agosto, deixo a pataca recollida e vou con vostede. Ou mire, aínda mellor, pode levar as patacas e a min non. Un regalo que eu lle fago. Veña, imos. Non. Que? Vale, bueno, que prisa ten vostede. E ademais, mira, teño aí os netiños todos. Hola, meus netiños, que tal? E terei que deixarme, terei que despedirme dos meus. Ademais, hoxe é martes. E se sabe vostede o que din. En martes nin ten cases, nin ten barques, nin da túa familia te apartes. Estoume empezando a fartar de tanto refrán e tanta leitria. Imos facer un trato, parece a vostede? E que trato? Mira o que lle vou dicir. Mentras se gaña algo, non se perde nada. Se vostede me axudar a rematar o traballo, polo menos deixaba as patacas postas para a familia. Se non igual, morren ca fame e ten que vostede andar as viaxes. Ai, iso sí. Non son tempos non de andar gastando as voltas. Ves? Pero logo, se te axudo, ves comigo. Veña, trato feito. Eu doulle o sachiño e vostede bota a pataca. E cando está a leira rematada, eu marcho sen protestar. Trato feito. Feito. Pois veña, vamos. Eu vou dándolle e vostede vai botando a pataca. Veña. Logo deixame morrer entre dous regos queimados cando veñan os solpores dos homes esfamiados. Suba un poquinho, non me bote tan cerca. Mira, aquela pataca que quedou ali, quedou fora do rego. Bótelle. Esta. Esa, bote aí. Bote, agache un pouco máis. Aí. Ai! Ai! Ai, a bon esterco, millores patacas. Morro conto e veña un bobazo de viño. Que daqui nun ano, morra tarde ou morra cedo, ata maio non me ven o pelo. Un forte aplauso para Trécola Producións. Bueno, sabedes que hora é? É tardísimo. Aínda nos han vir sacar o paseo. Ai, que dura é a vida do artista. Pero en realidade non.
Agardamos que desfrutasedes tanto como a nós desta noite. E agora vou vos a presentar aos grandes artistas e compañías que pasaron esta noite por este escenario. Bernal, Aitana, Sara, Aldara, o cuarteto Ría Mona. Red Cloud Marionetas. Borja Insua. La Rachel Ruzola. Anxo García, Santi Prego, Trécola Producións. E bueno, que son Ramona Raimunda. Moitas gracias. Morreu o demo e acabouse a peseta.